Gelsa impulsou o deporte e puxo fin ás súas xornadas deportivas coa primeira edición da súa carreira de 5 km na que participaron máis de 120 persoas. As terceiras xornadas do deporte de Gelsa chegaron ao seu fin logo de diferentes xornadas con disciplinas variadas como protagonistas. O venres, as rúas de Boiro foron novamente o escenario principal no que se desenvolveron diferentes carreiras pensadas para todos os públicos, das que participaron máis de 150 corredores en todas as categorías. Viviuse por primeira vez a carreira de 5 km polas rúas do centro de Boiro, proba non competitiva que arrancou ás 9 da noite cos nenos e nenas de 6 a 10 anos, na que se deron cita 69 corredores. Logo foi a quenda da mocidade de 11 a 14 anos, na que concorreron 42 mozos e mozas. Carreiras que arrancaron na Praza da Mancomunidade e remataron na Peonil logo de percorrer 500 metros. E xa ás 9:15 desenvolveuse a carreira de 5 km para os maiores de 15 anos, proba na que concorreron 129 persoas, cada unha coas súas metas. Ao remate, todos os participantes recibiron agasallos, os atletas das probas infantís unha mochila e os maiores de 15 unha gorra. Gelsa premiou os vencedores cunha recompensa especial, Alberto Ribeiro e Elena Vares. Tamén os deportistas chegados de máis lonxe, como foron Susana Blázquez de Madrid e Daniel Armendariz de Vitoria, e houbo un recoñecemento para a corredora máis veterana, Rocío Míguens.